O Centro de Artesanía e Deseño da Deputación de Lugo acolle unha exposición permanente de instrumentos musicais que é a única de Galicia catalogada e baseada en criterios científicos e a única de Europa que reúne réplicas medievais. A colección naceu como un proxecto ligado ao obradoiro de instrumentos musicais do Centro de Artesanía e Deseño, dependente do Instituto Lucense de Desenvolvemento Económico e Social, o INLUDES. Está formada por 402 instrumentos musicais e obxectos sonoros de Galicia e do resto do mundo, que datan desde a Idade Media aos nosos días. O obradoiro de instrumentos musicais xunto ao arquivo de documentación musical conta co recoñecemento de colección visitable por parte da Xunta de Galicia. A riqueza é impresionante. Temos un patrimonio cultural e artístico dentro do taller de instrumentos con un valor sentimental, cultural e incluso económico importantísimo. E o noso que queremos é dar a coñecer e que non se quede solo no centro de artesanía, sino abrirlo a todo o mundo, que todo o mundo poida disfrutar desta riqueza que temos aquí. A exposición permanente do Centrat foi inaugurada no mes de marzo de 2008 polo presidente da Deputación de Lugo, José Ramón Gómez Besteiro, e a vicepresidenta segunda, Lara Méndez. No acto, os mandatarios provinciais fixeron entrega ao cantautor Amancio Prada da zanfona que deixou os artesáns do centro para a súa posta a punto. O artista berciano agasallou os asistentes cunha demostración da súa música. Levar de ver meu corazón cantareiro. A colección está constituída por adquisicións da Deputación, fondos procedentes da antiga sección de música do Museo Provincial e das numerosas doazóns e depósitos particulares. A mostra recolle ademais unha dúcia de reproduccións dos instrumentos que figuran no pórtico da Gloria da Catedral de Santiago de Compostela, cun boceto do pórtico realizado o 50% do tamaño real. Dentro da colección visitable do Centro de Artesanía temos unha das nosas joias que nos sempre recalcamos, que é a imaxe do pórtico da Gloria que data do século XII, é unha imaxe feita a escala, un 50 concretamente, feita para albergarse nesta sala, ¿no? Daqui fixéronse as réplicas dos instrumentos que conforman o pórtico da Gloria, instrumentos tamén sacados da propia imaxe, instrumentos a escala do que é o pórtico da Gloria. Esta é unha das riquezas que temos aquí. Esta colección é das máis importantes de toda Europa. Creo que cabe resaltalo e recalcalo porque a nos como lucenses pois é un orgullo poder decir que temos no Centro de Artesanía e Diseño do INLUDES, dependente da Deputación Provincial de Lugo, pois esta riqueza patrimonial e artística e que queremos que todo o mundo poida disfrutar dela. Ademais deste fabuloso fondo que temos aquí, que é o do Pórtico da Gloria, creo que merece a pena facer un percorrido por todo o taller de instrumentos para que todo o mundo poida ver e apreciar por que nos deron o distintivo de colección visitable. Convido vos pues, a facer un percorrido por todo o taller de instrumentos. A exposición permanente do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo distribúese en tres salas nas que as pezas están agrupadas por familias instrumentais, aerófonos, idiófonos, cordófonos e membranófonos, os que se encade un grupo de enredos ou xoguetes sonoros e instrumentos de música mecánicos. Na primeira sala, exíbese unha colección de trompas de boca, réplicas de instrumentos do século XIII e unha copia das ménsulas do compostelán Pazo de Xelmírez. Na segunda, pódense coñecer os segredos do funcionamento dun órgano da catedral xunto a unha colección de gaitas. Na terceira, un exemplar de clave español do século XVIII comparte espazo coas réplicas dos instrumentos do Pórtico da Gloria. O obradoiro de instrumentos musicais adícase desde a súa creación no ano 1951 a recuperación de instrumentos en desuso e a formación de futuros artesáns. O obxectivo dos traballos de investigación e conservación que nel se desenvolven é a difusión da cultura musical galega.
Ademais dos instrumentos musicais, da colección forman parte importantes fondos documentais e bibliográficos reunidos ao longo dos anos, que se atopan no Arquivo de Documentación Musical a disposición de estudosos e investigadores. O fin último do Obradoiro e Arquivo de Instrumentos Musicais do Centrat é fomentar o estudio, a investigación, catalogación, conservación e difusión do patrimonio musical galego, facilitando o acceso ás presentes e futuras xeracións. Let's go.